Bos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello onde vimos a aprobar as contas de Galicia para o ano 2021. Estamos a falar do maior orzamento da historia da Comunidade Autónoma que ascende a 11.563 millóns de euros, que é o presuposto de Galicia para o ano 2021. Con tres prioridades: seguir combatendo a pandemia, reactivar económica e socialmente Galicia e atender as necesidades das familias, dos traballadores e das empresas. A nosa intención é reactivar Galicia co maior orzamento da historia da Comunidade Autónoma. 1.800 millóns de euros de ingresos extraordinarios, con menor gasto en xuros nos últimos 25 anos, cun investimento que triplica o previsto nos presupostos xerais do Estado no territorio da comunidade, cun reforzo histórico do gasto social, sanitario, educativo e tamén do gasto en materia de emprego, sin subir impostos a ningún cidadán e con novos instrumentos e fondos financeiros para conseguir loitar contra a pandemia e que a economía galega volva a crecer de forma sólida no ano 2021. A continuación daremoslle conta detallada dos orzamentos. Está o Consello de Facenda, o Director Xeral de Presupostos. E antes de entrar noutros asuntos do Consello, quixera, como ven sendo habitual, comenzar por dar os datos da evolución da pandemia do coronavirus en Galicia. Temos neste momento 97 pacientes nas unidades de cuidados intensivos, 4 menos que no día de onte e un 1,1% do total de infectados. Están hospitalizados en planta 472 pacientes, igual que o día de onte, o que supón un 5,2% do total de infectados e 8.517 persoas atópanse nos seus domicilios, o que supón o 93,7% de infectados. Perderon a vida 12 persoas no día de onte, o noso respeto e pésame ás súas familias, e totalizamos xa 1.119 falecidos con COVID na Comunidade Autónoma dende o mes de marzo. Comparativamente, seguimos sendo a Comunidade Autónoma con menor ocupación en cama hospitalaria, a metade da media de España, en Galicia 6,7%, en España 15%. Tamén somos os segundos con menor ocupación na UCI, en Galicia o 14%, na media de España o 31,6%, e a 14 días seguimos sendo a terceira comunidade con menor taxa de incidencia acumulada, en Galicia 288,3, en España 436,2. A taxa de incidencia acumulada en 7 días a situamos en 145 casos por 100.000 habitantes. En Galicia subiu a taxa nos últimos 3 días acumulada en 7. No que se refire ás decisións do Comité Clínico, que xa foron comentadas a todos vostedes a través das comunicacións axeitadas, nos vimos na obriga de incrementar, de introducir en restricción 3 a Vilalba, con 433 cada 100.000 habitantes nos últimos 14 días, e a Laracha, que estaba fora da almendra de Bergantiños, tamén por criterios de prudencia, cunha ratio de 317, nos últimos 14 días foi sometida a restricción 3. Activamos e deixamos en observación o Concello de Ribeira e o Concello da Rúa. Se desactiva o Concello de Chantada. E, por fin, o primeiro concello importante desde o punto de vista poblacional e tamén por ser o modelo que vamos a seguir, que estamos seguindo, o Carballiño. O Carballiño leva xa unha semana con datos moi positivos e, por fin, podemos deixar sin efecto a restricción 3, co cual pasamos á apertura da hostelería no Carballiño, recordando os aforos: 50% de bares, restaurantes e cafeterías, 50% de aforo no interior e 75% de aforo no exterior. Chamamos a atención máxima a todas as persoas do Carballiño e da súa área, dado que se
Se rompe a barreira perimetral, con prudencia, a utilización da hostalería no Concello de Carballiño, e eu espero e desexo que todo o traballo feito e todo o sufrimento do sector durante máis de un mes agora non o estropemos con conductas individuais ou colectivas impropias as que, espero e desexo, non teñamos que ser testemunha. Seguimos, por tanto, nunha situación complicada. Certamente estamos ben en hospitalización e en UCI, ben comparándonos coa media de España, pero nos preocupa determinadas tendencias alcistas que se producen en algunhas áreas de saúde nos últimos días. Non podemos en ningún caso relaxarnos. Seguimos tendo 569 persoas nos hospitais, 97 delas en UCI. Na última semana, 73 galegos faleceron. 73 familias perderon o seu ser querido para sempre. Toca, por tanto, seguir coa estrategia marcada en base ás recomendacións do Comité Clínico. Temos que seguir disminuindo o número de novos contaxios. Neste momento temos un 10% menos de contaxios que cando empezamos as restriccións, baixamos un 10%, de máis de 10.000 no entorno de 9.000 agora, pero certo verdade é que aínda nos queda traballo por facer. Empezar a falar de flexibilizar estas restriccións de forma progresiva, paulatina, pois probablemente sexa no que se base o Comité Clínico das próximas semanas, pero tomando decisións cando tocan. O lamentamos por Vilalba e por Laracha, pero non vamos a deixar de tomar decisións con independencia de que hai determinados datos positivos. Acabamos de adoptar a decisión do Carballiño, tamén noutras localidades da provincia de Ourense, e eu espero e desexo que podamos dar boas novas. As boas novas non dependen tanto do Comité Clínico, que é o medidor, como do universo medido, que son as conductas individuais e colectivas de toda Galicia. Ben, decía ao comenzo que as contas de hoxe que aprobamos por ano 21 van a seguir combatendo a pandemia e pasamos das palabras aos feitos. Vamos a seguir e a proseguir axudando os sectores da economía máis castigados pola pandemia. Recordarán que o pasado mércores se publicaron no DOGA e dende onte mesmo, xoves, se poden solicitar axudas de 2.000 euros para axudar os autónomos que sufriron a caída de ingresos igual ou superior ao 75%. A orden conta con 30 millóns de euros de orzamento, se fará con total axilidade, só é suficiente presentar unha declaración responsable. Nas primeiras 24 horas tivemos 10.700 solicitudes. Por tanto, a orde está funcionando a tope e, como digo, nas primeiras 30-36 horas, este dato é das 10 da mañá, 10.700 autónomos solicitaron acollerse a esta orde de 30 millóns de euros, o que supón 2.000 euros por autónomo. Tamén trouxemos ao Consello axudas entre 2.200 e 7.000 euros para os empresarios hostaleiros. Onte chegamos a un acordo con todas as federacións, A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, e tamén co clúster do turismo, e incrementamos esta orden pasando de 2.200 a 7.200 e no tope de 7.200 a 9.200. Son, sin dúbida, a maior aportación que fixemos nunca a un sector afectado pola pandemia. E hoxe mesmo publicamos tamén no Diario Oficial de Galicia unha liña de préstamos por importe de 10 millóns de euros para microcréditos entre 3.000 e 500.000 euros por negocio, con 7 anos de amortización, 3 primeiros anos con carencia 100%, tanto de interese como de principal. E, como digo, que o importante non é só as palabras, senón os feitos, hoxe volvemos a saír en rescate da hostalería. Imos destinar 3 millóns de euros máis para axudas dirixidas a restaurantes, cafeterías e bares que poidan adecuar os seus espazos exteriores ou adquirir elementos de envasado de comida e bebida para entrega a domicilio ou a recollida no local. O programa se activa de forma inmediata. Con este crédito podemos chegar como mínimo a 1.400 establecementos, depende o que pida cada un. A través do IGAPE ofrecemos axudas directas do 80% do investimento. Os investimentos deben ser un mínimo de 1.500 euros e un máximo de 25.000 euros.
Por lo tanto, se alguén vai a comprar enseres para a súa terraza ou para mellorar a súa entrega a domicilio, por 1.500 euros, que é o mínimo, ten 1.200 euros da Administración Autonómica. Se pola contra son 10.000 euros, ten 8.000 euros da Administración Autonómica, é dicir, o 80% do investimento. Ademais, inclúe a achega de anticipos no momento da resolución favorable da axuda pola metade dos gastos. Por tanto, solicitude, automáticamente anticipo do 50%, compra dos enseres necesarios e, posteriormente, un suplemento do 30% ata chegar ao 80% do investimento total. Os investimentos subvencionados poden ser novos ou estar xa realizados dende o pasado 1 de outubro, que é o dato onde empezamos a facer restriccións na hostelería en determinadas localidades de Galicia. E estas axudas, xa advertimos, son por concurrencia non competitiva. Quere dicirse que as vamos a atender por riguroso orden de entrada. Os primeiros serán os primeiros atendidos. A que se poden destinar estes apoios? A cubrir os gastos e investimentos realizados para instalar no exterior dos bares, cafeterías e restaurantes, por exemplo, pechamentos estables con elementos desmontables, toldos, biombos, parasoles, tarimas, renovación de mobiliario, renovación de iluminación, aparatos calefactores e incluso remodelacións da fachada exterior dos establecementos. Ademais, vamos a financiar no 80% a compra de elementos para facilitar o consumo a domicilio, elementos de envasado, de empaquetado, para comidas e bebidas, para os servicios de entrega a domicilio ou a recollida no propio establecemento, que deberán ser 100% biodegradables. Esta é unha orde, estamos convencidos que vai a ter éxito, estamos convencidos que tamén que no futuro as terrazas van a ser determinantes durante varios anos para os establecementos en Galicia. Hai que facer ben as instalacións das mesmas, van a estar sometidas a guía de cores de Galicia e, por tanto, vamos a ver se, ademais de axudar a hostelería, tamén facemos mellores e máis armoniosas as terrazas na comunidade autónoma. Por lo menos é o que vamos a intentar con esta orde que estará sometida, insisto, a guía de cores da comunidade autónoma. O prazo de presentación de solicitudes se abre neste ano 2020, non se deberá empezar a pagar, eso sí que xa o decimos, ata que o presuposto este aprobado. Eso, inevitablemente, porque vai con cargo o presuposto do ano 2021, que entendemos que estará aprobado na primeira semana de febreiro, última semana de xaneiro. Ben, seguimos no ámbito da COVID. Hoxe damos luz verde ao pagamento de 6 millóns de euros en favor dos concellos galegos para financiar os servizos de axuda no fogar extraordinario. Recordarán que no mes de abril puxemos en marcha para aqueles centros de día que polo estado de alarma estatal estaban pechados dende marzo, puxemos unha orden de axudas para aquelas persoas maiores que non podían acudir aos centros de día porque estaban pechados e necesitaban servizos no fogar. Inxectamos 6 millóns de euros a estes servizos extraordinarios. Agora que xa os centros de día levan meses abertos, pois lóxicamente xa nos vamos por os servizos de centros de día, os servizos de axuda ao fogar ordinarios. Durante estes meses trasladamos aos concellos 6 millóns de euros, o que supuxo o cofinanciamento de 450.000 horas de atención, 3.500 beneficiarios e o copago que lle correspondía aos usuarios estaba financiado 100% pola Administración. Neste momento, ademais, no presuposto do ano 2021, volvemos a facer un esforzo sin precedentes nas axudas ao fogar. As incrementamos un 10%, exactamente un 9,8%, 7,5 millóns de euros. Pasamos de 76 millóns de euros a 83,6 millóns de euros, o que supón 24.000 beneficiarios con axudas do Servicio Fogar financiadas entre os concellos e a Administración Autonómica e 17.000 empregos, que son as persoas que acuden a cuidar os maiores dentro da súa casa porque é onde prefiren estar. Capítulo de nomeamentos. A Conselleira do Mar nos ten informado da súa proposta para renovar as presidencias de 4 autoridades portuarias. Agradecemos os servizos prestados durante todos estes anos a don Enrique Losada,
Autoridade Portuaria da Coruña, José Manuel Vilariño; en Ferrol, a doctora Sagrario Franco; en Vilagarcía e a Enrique López Veiga, ao fronte da Autoridade Portuaria de Vigo. Martín Fernández Prado asumirá a presidencia da Autoridade Portuaria da Coruña. É doutor en Arquitectura, ocupou cargos institucionales na Comunidade Autónoma como secretario xeral de Urbanismo, tamén no Concello da Coruña e actualmente era deputado no Parlamento Galego. En Ferrol San Cibrao, a proposta da Xunta é que asuma a presidencia Indalecio Seijo, oficial da Armada dende o ano 87 e enxeneiro naval dende o ano 97. Na actualidade, exercía de capitán de navío e era subdirector do Canal de Experiencias Hidrodinámicas do Pardo en Madrid, Ministerio de Defensa. José Manuel Cores Tourís ocupará a presidencia da Autoridade Portuaria de Vilagarcía de Arousa, Cambadés, foi delegado da Xunta, tamén senador, delegado da Xunta durante os últimos 11 anos e deputado actual no Parlamento de Galicia. E, finalmente, Jesús Vázquez Almuiña presidirá a Autoridade Portuaria de Vigo, licenciado en Medicina, médico en distintos hospitais de Vigo, xerente do Hospital Meixoeiro de Vigo, alcalde de Bayona durante máis dunha década, conselleiro de Sanidade durante varios anos e actualmente era deputado no Parlamento da Comunidade Autónoma. Moitísimas gracias a todos que traballaron nas autoridades portuarias durante estes anos e damos a benvida e deseamos sorte aos novos presidentes das autoridades portuarias en Galicia. Seguimos con cambios no organigrama, neste caso da vicepresidencia segunda. Culmina a reorganización da mesma centrada no obxectivo da reactivación económica. Hoxe cesan os seus cargos Sol Vázquez como directora xeral de Comercio e Ángel Bernardo Taoces como director xeral de Industria. Ambos os dous, e agradecemos moi sinceramente o traballo desplegado durante todos estes anos ao fronte da Dirección Xeral de Industria e da Dirección Xeral de Comercio. Entran como novos responsables da Dirección Xeral de Comercio e Consumo don Manuel Heredia Pérez. Estudios na Universidade de Artes de Londres, traxectoria laboral 20 anos en establecementos retallistas no ámbito do comercio, basicamente no sector textil. Formou parte dos departamentos de compras de empresas de primeiro nivel como Zara ou Guess. Estaba neste momento en Suiza ao fronte de Guess e agora volve á Coruña, parece ser que residía ali, concretamente a Dirección Xeral de Comercio. Doña Paula Uría Traba asumirá a Dirección Xeral de Planificación Estratégica e Recursos Naturais. Enxeneira industrial na especialidade enerxética, funcionaria do Corpo Superior da Xunta, institución a que estaba ligada desde fai moito tempo, desempeñou distintos cargos, tanto no INEGA como na anterior Dirección Xeral de Enerxía e Minas, onde era subdirectora xeral de Enerxía. E o Consello tamén vende nomear como director xeral de Comunicación a Marcos Gómez Román. Como saben, sustitúe no cargo a Lucas Martinón. Galego de Vilalba, a súa traxectoria xornalística en diversos medios de comunicación é perfectamente coñecida por todos vostedes. Traballa na Xunta dende o ano 2009, primeiro como xefe de prensa da Consellería da Presidencia, vicepresidencia da Xunta de Galicia e dende este ano 20, como xefe de prensa da Presidencia. Continúa, por tanto, a disposición de todos vostedes e eu estou convencido, como ata agora, que seguirá sendo útil para darlle conta da xestión do Goberno no ámbito da comunicación. Acordos fora de nomeamentos e do ámbito COVID, páxina de infraestructuras, autorizamos o decreto para transferir ao Concello de Rois, na Coruña, varias franxas de dominio público viario en 2 estradas. Adicionalmente, tomamos a decisión de facer unha glorieta e unha reordenación de tráfico no Concello de Porto do Son, na glorieta do Cruceiro, concretamente no cruce coas vías da Igrexa de Santa Mariña e da Praia das Furnas, unha praia moi concurrida por surfistas e cidadáns da comarca e de Galicia. Vamos a mellorar o paso de peóns en dirección a Ribeira, mantemos aparcadoiros da zona. En fin, levantamos actas de forma inmediata e licitaremos esta rotonda a principios do ano 2021 por un importe de 320.000 euros. Hoxe tamén 2 novos proxectos en materia de vivenda. Seguimos co obxectivo dos cascos históricos. Dinamización das áreas Resurbe con 2 decisións. Primeiro, aprobamos as directrices para a tramitación dos plans de dinamización das áreas Resurbe e creamos os centros Resurbe.
Área Resurbe, recordarán, é unha institución creada recentemente pola Lei de Rehabilitación de Galicia. Hai 3 áreas Resurbe na comunidade autónoma, a instancia municipal, que son os concellos de Mondoñedo, o concello de Ribadavia e o concello da Coruña. Pois ben, hoxe aprobamos os plans de dinamización de estas áreas. As áreas Resurbe exceden das competencias propias de vivenda. Un área Resurbe ten que ter puntos adicionais para ser adxudicatarios de distintas ordes e de distintas convocatorias do Goberno de Galicia. Cando un alcalde, unha corporación, se compromete para facer rexurdir o seu casco vello e a parte da cidade, necesita unha discriminación positiva que, dende logo, este Goberno vai apoiar. E, por último, tamén definimos a creación dos centros Resurbe. Son un centro que se crea en cada área, con 6 personas, no caso da Coruña, con 4 personas, no caso de Mondoñedo e Ribadavia. Haberá, por suposto, un arquitecto, un graduado en Dereito, personal xestor administrativo, para solucionar calquera dúbida ou calquera asesoramento dos propietarios que queiran pedir as axudas en vivenda ou outras axudas, e tamén para servir de ponte entre o Concello e a Xunta de Galicia en cada unha das localidades que acabo de facer referencia. Temas de turismo, asinatura de 2 convenios para o desenvolvemento de plans de sustentabilidade. Por fin obtiveron o visto e prazo do Goberno de España a Ribeira Sacra e Santiago de Compostela. Nós tiñamos presentado 4 proxectos cofinanciados pola Xunta, Ribeira Sacra e Santiago de Compostela, un proxecto para a Mariña e outro proxecto para Ourense Termal. Lamentablemente, a Mariña e Ourense Termal non foron seleccionados polo Goberno Central, e os que nos quedan da Ribeira Sacra e Santiago de Compostela vamos a investir 1,8 millóns de euros. 1 millón de euros para Santiago de Compostela e 850.000 euros para a Ribeira Sacra. Vamos a seguir e insistir, porque entendemos que a Mariña e a zona, a ver se non me esquezo, e Ourense Termal, efectivamente, merecían obter financiamento estatal. Vamos a persistir nas nosas candidaturas para a seguinte convocatoria. A Vicepresidencia Segunda convoca unha nova convocatoria de Conecta Hubs por 6,8 millóns de euros que van a mobilizar 18 millóns de euros. Recordarán que hai 2 plataformas hubs en Galicia, el Dixigal, no eido da transformación digital de industria, dirixida a cadeas de valor de automoción, alimentación naval, TIC, textil, pedra forestal e aeronáutica, o lidera CEAGA, e outra, Data Life, para cadeas de valor de biotecnoloxía, saúde forestal, agroalimentación e mar industria, liderada por Bioga. Pois ben, este novo programa prevé apoiar ao redor de 10 iniciativas dentro das estrategias dos 2 hubs de innovación que temos na comunidade autónoma, cunha mobilización de 18 millóns de euros. Isto entra dentro da estrategia da RIS3, recordarán, a Estrategia de Especialización Intelixente, e están aliñados cos retos do programa de Europa Digital, informática de alto rendemento, inteligencia artificial, ciberseguridade, etc. Como digo, son 2 liñas, nunha delas, na primeira, actuacións de investigación industrial, innovación e proceso e organizacións. Se pode financiar entre o 15 e o 80%, ata un máximo de 1 millón de euros por candidatura, e a outra recibirá ata o 80% da candidatura do gasto de innovación ata un máximo de 400.000 euros. Se poderán facer anticipos do 75%. Seguimos, por tanto, sin cambiar a estrategia, facendo fincapé nos 2 hubs de innovación dentro da RIS3 e persistindo nos sectores estratégicos da economía do país. Tema sanitario. Sacamos a oferta máis grande que nunca sacou Galicia na formación de prazas MIR. 491 prazas, un 7,4% máis que no ano 2019. Este incremento supón un aumento de 34 prazas sobre a oferta inicial do ano 2019 e supón que o 100% das plazas acreditadas de médicos especialistas en medicina familiar e comunitaria, o 100% da nosa capacidade autorizada polo Goberno Central, se sacan plazas para toda a primaria, é dicir, para os médicos de familia, que serán 142 plazas neste ano 2020. Ademais, sacamos tamén toda a capacidade docente autorizada en
nas prazas de pediatría, 27 pediatras que vamos a formar nos hospitais en atención primaria en Galicia, e tamén seguimos con especialidades de medicina interna, microbiología, medicina intensiva, anestesiología, reanimación, inmunología, microbiología, reumatología, cirugía torácica, oncología médica, en definitiva, todas as que nos deixan sacar, as sacamos. Isto supón para a comunidade autónoma casi 60 millóns de euros de nómina, que paga o 100% a Consellería de Sanidade a través do Sergas, para financiar estas 491 prazas de médicos que aproban o MIR e que necesitan a formación axeitada para poder finalizar a súa especialización. Tiñamos máis solicitudes, esta é o autorizado, e nós vamos a cumprir co obxectivo de formar en Galicia casi 500 médicos novos de acordo con esta convocatoria. Recordarán, porque algúns de ustedes estuveron presentes, presentamos fai uns días a estrategia do sector lácteo ata o ano 2025. Hoxe o Consello da Xunta acaba de aprobar esa estrategia para intentar consolidar Galicia como unha das 10 rexións europeas protagonistas do sector lácteo europeo. O 40% do leite que se produce en España é galego, o 50% das explotacións agrarias son galegas e neste momento estamos facturando 800 millóns de euros anuais no sector lácteo, no que levamos de 9 meses do ano, a pesar da pandemia, a pesar da contracción da economía e a pesar das dificultades da hostelería, levamos un incremento do 7% de facturación con respecto ao ano 2019, do que nos sentimos especialmente orgullosos, é que cando se dubidaba da capacidade de competitividade do sector e cando no ano 2015 se liberalizaron as cuotas lácteas e que parecía que Galicia non iba a poder competir con Holanda, con Dinamarca, con Alemania, con Francia, pois ben, dende o ano 2015 os precios da comunidade autónoma subiron un 9,5% e estamos en récord histórico de produción. Eso significa, por tanto, que temos músculo, que sabemos facer as cousas, pero, por suposto, que temos 125 medidas que, se cumplimos a maioría delas, seguiremos sendo unha potencia láctea en Europa e probablemente escalando postos dos que actualmente ocupamos. Son 125 medidas que pactamos co sector, agrupadas en distintos eixos, quixera simplemente detallarlles algunhas delas. Primeiro eixo, producción. Propoñemos crear un banco de explotacións para todos aqueles gandeiros que non teñen relevo xeracional. Pois vamos a contactar con eles con nós, e vamos a intentar traspasar as súas explotacións gandeiras a promotores ou a persoas que teñan interés en proseguir con esa explotación. Na Lei de Recuperación e Posto en Valor da Terra Agraria que estamos preparando, vamos a ampliar a base territorial nas nosas granxas e promover reestruturación parcelaria onde hai actividade gandeira. Non se trata de seguir con malas prácticas de concentracións parcelarias donde toque, non. Se trata de facer concentracións parcelarias onde hai actividade agraria e, por suposto, onde hai actividade gandeira. No que se refire a industria e mercados, obxectivo, pasar do 50% da transformación do leite en Galicia ata o 75%. Para eso, vamos a aumentar o peso das denominacións de orixen protegidas do queixo de Galicia, plantexando novos formatos, novos envases para responder ás demandas do consumo, facilitar novos operadores industriais que queran vir a investir en Galicia e, por suposto, seguir axudando os que xa temos. Se falamos de cadea de valor, tercer bloque, potenciar a entrada de cooperativas de produtores no capital de novas industrias. Necesitamos profesionalizar as cooperativas, necesitamos que as cooperativas se xestionen de forma profesional, con directivos competentes e, por suposto, vamos a seguir reactivando o Acordo Lácteo a nivel do Estado e o Observatorio do Lácteo a nivel galego, implantando un sistema para calcular os custes reais de produción. Cuarto obxectivo, innovación. Fortalecer as axudas para lanzar novos produtos de valor engadido e contratar personal máis cualificado. Quinto, formación e profesionalización. Mellora da formación dos gandeiros que están ao fronte das explotacións, que son sempre microempresas como mínimo e medianas empresas, cada vez máis, facturan millóns de euros.
E iso é unha empresa. E, polo tanto, necesitamos formar os titulares de esas empresas. Vamos a seguir ofertando ciclos de FP dual en sesións in situ nas granxas e a adaptación da FP ás familias profesionais agrarias. Tamén vamos a facer fincapé para recoñecer a formación universitaria, enxeneiros técnicos agrícolas, enxeneiros superiores, en fin, o Campus Terra de Lugo e a FP a hora de dar axudas e incorporar a mozos ao sector. Queremos incorporar mozos que veñan xa preparados para o relevo xeracional, para a remuda xeracional que temos en máis de 3.000 mozos que se incorporaron nos últimos anos. Vamos presentar tamén un programa de formación e reciclaxe dos asesores e estableceremos unhas granxas piloto que nos permitan probar novas tecnoloxías e un plan de formación de personal dos centros de formación agroforestal. En definitiva, este é un sector relevante. Relevante polo que é e polo que pode ser. Relevante no ámbito económico, relevante no ámbito social, para vertebrar e manter población no rural. Relevante no ámbito demográfico, polo que acabo de decir, relevante no ámbito medioambiental, porque un rural ordenado, cuidado e útil é un rural medioambientalmente sostible. E último asunto, os orzamentos, as contas de Galicia para o ano 2021. Hoxe aprobamos o proxecto de lei de orzamentos para a Galicia do Xacobeo. O Consello de Facenda vai a explicarlles polo miúdo o contido e alcance das contas. Simplemente me gustaría trasladarlles 8 ou 9 ideas que inspiran as contas que o Goberno acaba de aprobar. En primeiro lugar, tramitamos as contas en tempo récord, en 5 semanas. Bueno, en menos, porque algúns datos do Goberno Central os temos desde fai menos de 5 semanas. Por tanto, no mes de xaneiro teremos contas aprobadas para a Galicia do Xacobeo. Esta é unha boa noticia, sen dúbida. Os actuais orzamentos acreditaron ser útiles nunha remodelación orzamentaria que fixemos no mes de abril, onde destinamos 3.500 millóns de euros dos orzamentos do 20 para a pandemia, pero necesitamos unhas contas especificamente pensadas para a pandemia dende o primeiro instante. E estas contas están pensadas para facer fronte á pandemia. O seu impacto nas familias, o seu impacto nos traballadores e nas empresas e o seu impacto nos servizos públicos e na transformación do capital de Galicia. A segunda idea na que perseguimos Galicia pretendemos reactivala. E para reactivar é necesario garantir a estabilidade do país durante o próximo 2021. A estabilidade é un activo económico de unha extraordinaria importancia. O podemos ver. Gustaríamos simplemente reflexionar nun dato. Mentras en España houbo 4 eleccións xerais e un único presuposto, en Galicia houbo no mesmo tempo 4 presupostos e unhas eleccións. Isto claramente acredita que a estabilidade é útil dende o punto de vista económico. Si durante 4 anos en España houbo 4 eleccións e un presuposto, en Galicia tivemos 4 presupostos e unha elección. Creo que este é un balance o suficientemente contundente como para acreditar que a estabilidade ten unha enorme importancia nas contas públicas e, en xeral, na economía. Terceira dato é o maior orzamento dos 40 anos de historia da comunidade autónoma, 11.563 millóns de euros. 3 prioridades: seguir combatendo a pandemia, reactivar a economía de Galicia e axudar as familias, os traballadores e as empresas que están en risco laboral medio ou máximo. Cuarto ítem, non menor, é o presuposto que adica menor gasto para pagar os xuros da débeda. Isto, sin dúbida, o debemos a capacidade de colocación de débeda e a estrategia de colocala na Dirección Xeral de Política Financeira, é dicir, da Consellería de Facenda. Por primeira vez dedicamos menos de 100 millóns de euros a pagar os xuros da débeda. Galicia é a comunidade que menos incrementou a débeda pública nos últimos 11 anos. Cada galego ou cada galega debemos 2.095 euros menos que o resto dos españois só no que se refire á débeda autonómica. En 10 anos evitamos emitir 5.650 millóns de euros, o que nos permite, por tanto, neste ano 2021, pois ter uns presupostos sólidos, con unha comunidade autónoma solvente,
con capacidade de endebedamento, porque leva 5.600 millóns de euros aforrados en débeda pública só se nos comparamos coa media de débeda pública do resto do Estado autonómico. Nun orzamento que medra un 14%, o capítulo de gastos en xuros de débeda pública baixa un 30%. Por tanto, incrementamos o orzamento un 14% e baixamos o capítulo de intereses da débeda un 30%. Aforramos 43 millóns de euros nos xuros da débeda pública e esos 43 millóns de euros, por suposto, que os investimos para producir actividade económica. Por quinto plantexamento, é un orzamento san. Son 1.500 millóns de euros máis de capacidade de gasto. 50 millóns de euros menos destinado ao pago de xuros da débeda. E é un presuposto san, porque verán posteriormente nas cifras, que contraemos o gasto corriente para incrementar ao máximo o investimento en favor de traballadores, familias, empresas, en definitiva, en favor da economía real, para que incremente o Produto Interior Bruto na comunidade autónoma. En sexto lugar, efectivamente, o maior investimento da historia anual de orzamentos da comunidade autónoma. Aumentamos un 53% os gastos de capital, cunha cifra récord de 2.592 millóns de euros de investimento capital. Capítulo 6, capítulo 7 e parte do capítulo 8. Isto significa que a Xunta de Galicia, con cargo ao seu presuposto, vai investir o triplo do que inviste o Goberno de España no territorio da comunidade autónoma. O Goberno de España está neste momento en 838 millóns de euros. Se o multiplican por 3, dá 2.496 e Galicia, co cargo ao seu propio presuposto, investe 2.500 millóns de euros. Isto tampouco nunca se pudo acreditar este complemento, sobre todo esta comparación cos grandes presupostos dos ministerios investidores do Goberno central. Sin dúbida, o obxectivo é recuperar o PIB. Estimamos, de acordo co cadro macroeconómico que xa coñecen, que o PIB poda crecer en Galicia un 8%, dependerá de moitos factores, de como vai a pandemia en Galicia e no resto de España, das políticas económicas do Goberno central, pero isto é o que vamos a intentar. No ámbito de investimento, quixera facer un apartado específico para o Xacobeo, 61,7 millóns de euros dedicado ao Xacobeo descentralizado en toda Galicia. Vamos a ver se somos capaces de poder xestionar o Xacobeo cos límites da pandemia, pero temos presuposto para facelo. En sétimo lugar, reforzamos o gasto social e o emprego. Crece un 11,2%, 862 millóns de euros máis en gasto social. 473 millóns de euros máis en sanidade, 166 millóns de euros máis en educación, 126 millóns de euros máis en política social e 97 millóns de euros máis en emprego. A octava idea forza é que aquí non se suben os impostos, nin as familias, nin os traballadores. E aquí o que vimos é a consolidar a rebaixa de impostos que levamos feita dende o ano 2016. No ano 2021, 115.000 familias galegas serán beneficiadas da consolidación da rebaixa fiscal do imposto de sucesións, do imposto de doazós e dos impostos cero no rural, entre outros. Levamos baixado os impostos dende o ano 16 a 533.000 galegos. O ano que ven haberá 115.000 suxetos pasivos dos impostos autonómicos que verán consolidada a rebaixa fiscal a pesares de que no Goberno central a proposta é de incremento de impostos. Pois ben, en Galicia, incrementos de impostos non, consolidación da rebaixa fiscal dos últimos anos, sí. Novena cuestión, que non deixa de ser unha cuestión claramente novedosa. Novos fondos financeiros, 4 novos fondos financeiros. O fondo COVID, 503 millóns de euros para facer fronte á pandemia. O fondo RIAT, 430 millóns de euros para impulsar a reactivación económica. O fondo Consenso, 115 millóns de euros que poñemos a disposición para discutir, reflexionar e acordar
no ámbito do diálogo social, no ámbito do Comité de Expertos e no ámbito da Comisión Parlamentaria que está estudando a recuperación da economía galega. O Goberno galego renuncia a implementar en políticas do Goberno propias 115 millóns de euros para poñelas a disposición do Comité de Expertos, do diálogo social, dos sindicatos e da patronal e, por suposto, da Comisión Parlamentaria que está funcionando no Parlamento de Galicia. E, por último, 105 millóns de euros que quedan comprometidos para os hospitais e os centros de saúde que queremos acometer na legislatura. Facemos, pois, un apartado de 105 millóns de euros, ademais dos 400 e pico que sube a sanidade, 105 millóns de euros adicados a garantir as obras plurianuais dos hospitais A Coruña, Ferrol, Santiago, Ourense, Pontevedra, A Mariña, Monforte, todos os hospitais que temos nos presupostos e, por suposto, a finalizar o mapa de centros de saúde da Comunidade Autónoma e a tecnoloxía e o instrumental dos centros de saúde e dos hospitais. En resumo, como se poden vostedes imaginar, a calquer presidente de Galicia lle gustaría presentar estas contas. Por primeira vez, despois de 12 anos, o podemos facer. Vimos de aprobar un orzamento que se remite ao Parlamento de forma inmediata, donde nos vai a permitir ter un orzamento excepcional, o máis alto da historia. Sabemos perfectamente que o que vamos a facer é anticipar investimentos a exercicios posteriores. Por tanto, o orzamento da Comunidade Autónoma baixará nos próximos anos, pero vamos a concentrar o investimento durante este ano 21 imprescindible para reactivar a economía. Reducimos o mínimo histórico o pago de xuros pola débeda. E isto creo que é unha mensaxe moi importante. Non suben os impostos para as familias nin para as empresas. Temos o maior gasto en investimentos da historia, 2.592 millóns de euros. Vamos a intentar, na medida que a pandemia non lo permita, xestionar un bo Xacobeo con máis de 61 millóns de euros, Xacobeo descentralizado nas vilas e nas cidades galegas. E, por último, poñemos a disposición fondos específicos e extraordinarios, onde a oposición, os sindicatos e os expertos nos axudarán a acertar nas políticas de reactivación da economía na Comunidade Autónoma. Isto é todo, e os datos moi polo miúdos ten o conselleiro de Facenda, o que lle pasamos a palabra. Moitísimas grazas. A edade xa influe. Grazas, presidente. Aprobamos hoxe, como se acaba de indicar, o proxecto de lei de orzamentos para 2021 e ao mesmo tempo o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que o acompaña. Antes de explicar as contas para 2021, quixera poñer en valor que o Goberno galego tivo que elaborar os orzamentos do vindeiro ano en tempo récord para poder ser aprobados hoxe polo Consello. Sempre dixemos que queríamos acelerar ao máximo a súa tramitación para que poidan entrar en vigor o antes posible e, como agora explicarei, conseguimos aprobar estes orzamentos na metade do tempo do que é habitual. Lembrarán vostedes que o normal é que asa finais de xullo o Consello de Política Fiscal e Financeira para comunicar as entregas a contas comunidades autónomas e outros parámetros e que os orzamentos normalmente os aprobemos como proxecto o 20 de outubro, é dicir, nun percorrido de prácticamente 3 meses. Pois ben, nesta ocasión, ese Consello de Política Fiscal e Financeira tuvo lugar o 5 de outubro, é dicir, hai exactamente mes e medio. Por tanto, o compromiso e a experiencia deste Goberno permitiu reducir a mitade o prazo do que viña sendo habitual. En este momento pasamos de 3 meses a tan só mes e medio. Están elaboradas cun obxectivo principal, reactivar Galicia.
Para poder elaborar o orzamento para 2021, lóxicamente buscamos ser realistas nas nosas estimacións do cadro macroeconómico. Primeiro, axustando este 2020 a situación de pandemia e deste ano para a continuación facer unhas previsións prudentes para o ano 2021. Obviamente, existe unha elevada incerteza sobre a evolución e a intensidade da pandemia, o que, lóxicamente, repercutirá na velocidade de recuperación da nosa economía. Este ano, a pandemia interrumpiu 5 anos de forte crecemento e pese a que a afectación en Galicia está sendo menor que no conxunto de España, a caída no PIB é moi importante. Estamos falando dun menos 9,7% en Galicia, cando en España será como mínimo do menos 11,2%. Ao mesmo tempo, no mercado de traballo, igualmente a COVID-19 ten un impacto moi importante, pero, de novo, no conxunto do país está sendo máis importante. A taxa media de paro este ano en Galicia, ano 2020, quedará no 12,3%, mentras que en España a taxa media será do 17,1%. Polo tanto, casi 5 puntos de diferencia. Tras a adaptación este ano, tamén, con toda prudencia, as previsións de Galicia apuntan unha recuperación no 2021 cun crecemento do PIB do 8% en boa medida polo importante esforzo público que facemos con este orzamento, especialmente no investimento productivo, para recuperar nunha gran parte o perdido durante a pandemia, é dicir, o antes posible. De feito, a formación bruta de capital terá un incremento do 12% e, ademais, as exportacións se recuperarán cun alza de casi o 9%. Por outra banda, a taxa media de paro durante todo o ano, influída sobre todo pola primeira evolución na parte do ano, será ao final dun 12,9%. Esta estimación, como decía, está basada en que temos en conta que no primer cuatrimestre, semestre do ano que ven, aínda pode repercutir a pandemia negativamente e agardamos que o mercado de traballo poida comezar a recuperarse dunha maneira xa moito máis clara na segunda metade do vindeiro exercicio. Un ano máis, o cadro macroeconómico non só ten o respaldo do goberno galego, senón que foron avaladas pola Autoridade Independiente de Responsabilidade Fiscal. O nivel que tanto en PIB e, sobre todo, en emprego nos determina a Autoridade Independiente de Responsabilidade Fiscal está igual ou mellor que as estimacións que anticipa o goberno galego elaborados polo seu Instituto Galego de Estatística. Vexamos agora os ingresos. Como xa apuntei hai moi pouco tempo, cando aprobamos o teito de gasto, para 2021 contamos con ingresos extraordinarios que empregaremos en 3 prioridades. Seguir combatendo a pandemia, sempre é a primeira prioridade. Impulsar a reactivación económica, algo que é compatible coa primeira prioridade, e atender as necesidades de familias, PEMES e autónomos. Estes ingresos extraordinarios suman prácticamente 1.800 billóns de euros, dos que 685 proceden da transferencia extraordinaria que fai a Administración Central do Estado, outros 685 é o endebedamento neto que se produce na comunidade autónoma para o ano 2021 como consecuencia de tomar como referencia o 1,1% do PIB en esa data, e outros 430 millóns de euros son dos fondos REAC-EU. A incorporación destes recursos extraordinarios permítenos que o crecemento dos ingresos non financeiros sexa do 9%, acadando os 11.011 millóns de euros. E dentro dos ingresos extraordinarios, unha fortaleza que presenta a nosa comunidade é que podemos botar man do endebedamento e podémolo facer polo noso endebedamento responsable durante a última década, o que nos sitúa como a comunidade con mellor punto de partida neste momento. De feito, Galicia é a comunidade que menos aumentou a súa débeda dende o 2008. Quero lembrar
que en 2008 estábamos entre as máis endebedadas. E grazas á xestión deste goberno, agora está entre as menos endebedadas. Hai 12 anos, Galicia tiña a mesmo ratio de débeda PIB que a media e agora temos 6 puntos menos. A evolución do ranking de comunidades autónomas durante este período é moi significativo e demostra con feitos a boa xestión que se fixo desde este goberno. Iso, traducido a cartos, é que con esta política de endebedamento, as galegas e os galegos evitamos endebedarnos en 5.654 millóns de euros en estes últimos 11 anos. E o resultado é que cada galego debe 2.095 euros menos que a media do resto dos españois cando falamos de débeda autonómica. Na outra débeda sí que debemos o mesmo. Por iso, agora podemos e debemos recorrer o endebedamento como unha actuación anticíclica para poder impulsar con máis forza a nosa reactivación económica. Un dato que fala por si mesmo da política prudente levada a cabo nestes últimos 11 anos é que os gastos financeiros para 2021, por primeira vez nos últimos 25 anos, baixa dos 100 millóns de euros. E, ademais, aprobamos este orzamento para 2021 sen subirlle os impostos nin aos cidadáns nin ás empresas, porque entendemos que este non é o momento de subir impostos. E máis, consolidamos as importantes rebaixas de impostos aprobadas desde o 2016, fundamentalmente polo que se refire ao imposto de sucesións e coa estrategia de impostos cero no rural. Pero tamén nas deduccións que fixemos sobre o IRPF, nas doazóns que facemos en cuestión de investigación ou na deducción verde que implementamos en este 2020 para os fogares. En total, xa se teñen beneficiado uns 535.600 galegos ao día de hoxe por estas medidas. E para o 2021 prevemos que outras 115.000 familias se sigan beneficiando deste tipo de rebaixas. Entre os ingresos ordinarios, o habitual é que os procedentes do sistema de financiamento autonómico representen casi o 80% do total dos ingresos non financeiros. Pero neste gasto excepcional, solamente supoñen o 67%, precisamente porque existen estes fondos extraordinarios. Desta forma, no ano 2021, o total de recursos procedentes do sistema de financiamento autonómico supoñen 7.849 millóns de euros, que en relación co ano actual 2020 supoñen un 1,6% menos de recursos. Esta caída é unha proba de que o actual sistema de financiamento autonómico amosa as súas limitacións e urxe a súa revisión. O resultado de complementar os ingresos extraordinarios con endeudamento responsable deste goberno permítenos aprobar o orzamento galego máis elevado da nosa historia e, ao mesmo tempo, co menor gasto en xuros dos últimos 25 anos. Imos dispoñer de 11.563 millóns de euros, un 13,9% máis ca neste exercicio. Baixaremos, como dicía, deses 100 millóns de euros en gastos por xuros. E, ademais, temos un orzamento máis san, porque se comparamos co do ano 2008, dispoñemos de casi 1.500 millóns de euros máis de capacidade de gasto e, ademais, con 50 millóns menos en gasto por xuros. Por capítulos diferenciamos dous grandes bloques, os gastos correntes e os gastos de capital. Respecto aos primeiros, os gastos correntes, existe unha única contención, posto que
En términos comparables, homogéneos, polo tanto, estamos a falar, soamente se incrementan os gastos correntes nun 1,5%. No capítulo 1, é dicir, os gastos que soportan o persoal, conselamos o salario do goberno galego e aplicamos unha suba do 0,9% para os empregados públicos. O global supera os 4.300 millóns de euros e un ano máis o único recorte que aparece nos orzamentos é ese capítulo 3 que xa varias veces me teño referido a él, donde o descenso é dun 30% ata supoñer 99,7 millóns de euros. En relación aos gastos de capital, sí que teñen un avance moi importante, importantísimo. Son 901 millóns de euros. A suma dos capítulos 6 e 7, que é o que se coñece como gasto de capital, témoslle que engadir os instrumentos financeiros do capítulo 8, especialmente moi sensibles a través do Instituto Galego de Promoción Económica, o que técnicamente se conoce como un capítulo 8 de activos financeiros, e para o total, sumados aos anteriores que lles acabo de comentar, capítulos 6 e 7, supoñen achegarnos moi moito aos 2.600 millóns de euros. Disporemos en concreto de 2.592 millóns de euros para investimento, nada máis e nada menos que un 53% máis que neste ano, con unha orientación, reactivar Galicia. Para o investimento futuro, a partir do 21, 22, 23, é moi relevante que mantemos prácticamente estable o noso aforro bruto en 952 millóns de euros, prácticamente 1.000 millóns de euros, cun crecemento moi importante dende o ano 2017. Por que é tan importante isto do nivel de aforro bruto? Porque, como saben vostedes, o aforro bruto, que é a diferencia entre os ingresos corrientes, os gastos corrientes, son o que permite coñecer verdadeiramente a nosa capacidade propia de financiamento de investimentos sen ter que recorrer ao endebedamento. Desta maneira, manter un elevado nivel de aforro bruto permite que Galicia teña capacidade e reserva de recursos para afrontar calquera situación excepcional. En este orzamento excepcional, reforzamos de maneira moi importante tanto o gasto social tradicional, sanidade, educación, políticas sociais, como o emprego. A atención ao gasto social é unha marca deste goberno, pois o actual orzamento xa é o que inclúe o maior gasto en sanidade, en educación, en política social da historia. O momento extraordinario que vivimos nos leva a reforzalo aínda máis. En total, haberá 8.540 millóns de euros para a sanidade, para a educación, para as políticas sociais, para o emprego. Un crecemento do 11,2%. Pero máis importante en todo isto, que a veces nos perdemos nas magnitudes relativas, é que estamos falando de que contamos con 864 millóns de euros de máis. O reforzo máis importante, obviamente, produce na sanidade con 475 millóns de euros máis. A educación ten un aumento de 166 millóns de euros. As políticas sociais recibirán 126 millóns de euros máis e para o emprego temos 97 millóns de euros máis. A principal novidade destes orzamentos é que dispoñemos de novos fondos que nos permiten contar con novos instrumentos para acometer os retos aos que se ten que enfrontar a nosa comunidade. Os novos instrumentos son o Fondo COVID, que dotamos con 503 millóns de euros para seguir combatindo a pandemia, con todo o noso arsenal financeiro. En segundo lugar, o Fondo REAC-EU, que contará con 430 millóns de euros para impulsar a reactivación económica. En terceiro lugar, o Fondo Consenso,
115 millóns de euros de investimento como soporte financeiro para financiar os acordos que se acaden no Parlamento de Galicia, na comisión que temos constituído, no marco do diálogo social en Galicia e nas recomendacións do Comité de Expertos de Galicia. E tamén, en cuarto lugar, o Fondo de Garantía de Infraestructuras Sanitarias, que terá un carácter plurianual durante toda esta legislatura e que comeza con 105 millóns de euros neste 2021. Para que? Para blindar os investimentos necesarios durante toda a legislatura, tanto nos nosos hospitais como nos novos centros de saúde. Como primer instrumento. No primeiro instrumento incluímos o Fondo COVID, que dotamos con 503 millóns de euros e que son esa garantía total fronte á pandemia. É un fondo para afrontar estas necesidades, pero obviamente en varios eidos. A metade dos recursos, máis da metade dos recursos están destinados á sanidade, en concreto 267 millóns de euros. 92 deles destinamos á educación, 80 millóns destinamos á política social e, por destacar unha cifra máis, 13 ao turismo para reforzar a súa reactivación. Por estes fondos, o global, como decía o presidente, aproxímase máis ben en todo o turismo a 70 millóns, pero por estes fondos COVID, para ter preparado tamén e coa máxima seguridade este Xacobeo, que esperemos que sea o mellor da historia, o Xacobeo 21. Permítame tamén, aínda que non teño de papel, destacar como fillo de emigrante que son, que tamén hai unha axuda moi importante que temos tamén para os nosos cidadáns que están fora da comunidade autónoma, de 3 millóns de euros prácticamente, como tamén, permítanme destacar, algo que non sempremente destacamos, que pola súa magnitude non é moi grande respecto do total, pero que é moi significativa, como pode ser para todo o tema da práctica deportiva, outros casi 3 millóns de euros. Por primeira vez tamén é moi importante de que non, como sempre, non todos temos a razón, e por precaución adoptamos a decisión de dotarnos dunha reserva estratégica de 33 millóns de euros por si a cousa se pon relativamente mal sobre a situación que temos contemplada e poder, dunha maneira inmediata, afrontar esa situación. En segundo lugar, tamén incluímos un fondo REACIU cun montante global de 430 millóns de euros e que ten dúas prioridades, a reactivación e o emprego. Estamos falando de planificar dunha maneira moi acelerada a 2 anos e temos 5 liñas de actuación. Para emprego e igualdade, primeira prioridade, primeira liña de actuación, 65 millóns de euros. Reforzo do sistema sanitario desde o punto de vista económico. Isto non só atingue ao que se desenvolve no complexo total que temos de Sergas, Consellería de Sanidade ou as entidades, sino que inclúe tamén factores como o desenvolvemento empresarial desde GAIN, a nosa Axencia Galega de Innovación. En concreto son 91 millóns de euros. Para a transición digital, liña fundamental dos próximos anos no cambio de modelo, 62 millóns de euros. Para a dinamización económica, con fondos tanto no IGAPE, en GAIN, como en Cultura, 82 millóns de euros. E para a transición verde, estamos a falar, polo tanto, de aproveitamento de cuestións que teñen que ver co monte, calidade da auga, mobilidade, 87 millóns de euros. E para completar os 430 millóns de euros do fondo REAC, programamos un fondo que denominamos Fondo de Consenso. Por primeira vez, o orzamento terá esta reserva que constitúe o soporte financeiro para os consensos que pretendemos acadar no eido da Comisión Parlamentaria de Reactivación Económica, Social e Cultural pola crise do COVID-19. No marco tamén do diálogo social de Galicia e nas recomendacións que nos formule o Comité de Expertos Económicos. Este fondo consenso terá unha dotación moi importante, pois representa exactamente o 1% do total do gasto non financeiro dos orzamentos para o vindeiro ano que estamos a presentar.
e atender como destino a necesidades e proxectos de investimento, que se compón 43 deles do que se constitúe, anteriormente falei do Fondo REACEU, e os que sumamos outros 72 millóns de euros de fondos propios libres da comunidade autónoma. E, por último, tamén incluímos ese novo fondo de garantía de infraestructuras sanitarias. Este fondo está destinado a blindar a construción e reforma das nosas grandes infraestructuras e equipamentos sanitarios ao longo de toda a legislatura. Permitirá mellorar os nosos grandes centros e non tan grandes centros hospitalarios, tamén, como lles dicía, os hospitais comarcais e, sobre todo, os grandes e novos centros integrais de saúde en atención primaria. É un fondo plurianual que dotamos como principio de 105 millóns de euros, pero comprobarán vostedes, cando se aprobe o orzamento, como ao largo de toda esta legislatura iránse incrementando en non poucos millóns de euros para poder, dunha maneira acelerada, dotarnos como o que se manifestou como fundamental nas dúas fases da pandemia. Contar con mellores infraestructuras e cos mellores equipamentos, porque os mellores profesionais xa os temos. En resumo, a Xunta vende a aprobar uns orzamentos extraordinarios, tampouco nos equivoquemos, para o ano 2021, os máis altos da nosa historia, que buscan trasladar ás persoas e ás empresas unha política útil. Política útil que non sube impostos nin aos cidadáns nin ás empresas, que mantén controlada a débeda con menor gasto en xuros dos últimos 25 anos, onde se contén ao máximo o gasto corrente, onde dispoñemos de instrumentos e recursos para combatir a pandemia cun fondo COVID específico de 503 millóns de euros, onde se aumentan os investimentos hasta os 2.592 millóns de euros para impulsar a reactivación económica, onde blindamos as infraestructuras necesarias durante toda a legislatura, onde atendemos as necesidades das persoas, que se preocupa tamén dos problemas dos autónomos e das PEMES, onde incluímos un soporte financeiro para o consenso, que se acade tanto no noso eido parlamentario como na nosa sociedade civil, e que aposta pola digitalización e pola transición verde. Por lo tanto, unha política útil donde o fundamental son, mediante os recursos, atender as persoas sen perder nunca tampouco o rigor financeiro. Rigor, pois, para atender as persoas cos recursos necesarios. O único que pretendemos é que con estes orzamentos 2021 verdadeiramente Galicia se reactive. Unha vez aprobado o proxecto de orzamentos, obviamente, entregarémolo o próximo luns pola mañán no Parlamento para a súa normal tramitación. E moitas gracias por escoitarme durante estes minutos. Se vos parece, empezamos cas preguntas de orzamentos. Eu quería, se me podía matizar, tiña entendido que a Xunta ia esgotar o teito de gasto, o teito de gasto eran 11.600 e pico, creo que a cifra do orzamento final son 100 millóns menos. No. Non sei se é así ou estou trabucado. No. Gracias. No. Hai dúas formas de agotar o teito de gasto. Unha primeira que é a cifra que acabas de indicar, no sentido en que, sendo o teito de gasto de 11.664, formulamos os capítulos, por iso che digo e varias veces repetín na miña argumentación o que significa o capítulo 8. Non sendo un capítulo dende os que se consideran non financeiros, sendo un activo financeiro capítulo 8, sin embargo, ese capítulo, que é o que completa hasta os 11.664, exactamente son algo máis de 100 millóns de euros, dos cales
92 millóns de euros en concreto, dos cales 92 millóns son para tres grandes cousas. En primer lugar, os dous fondos que vamos a dotar no IGAPE, un para empresas de un perfil, outro para empresas de outro perfil de capital público-privado en relación co recomendado, se vos acordades, xa no mes de finales de maio, primeiros de xuño, cando aprobamos o primer plan de reactivación polo Comité de Expertos. E outro tamén fondo que creamos este ano, donde nos dotamos na Consellería de Medio Rural tamén para a dinamización do propio sector. Por lo tanto, son créditos que permiten a dinamización empresarial que se suman aos anteriores, cos cales agotamos totalmente os 11.664 millóns que nos demos no Parlamento como teito de gasto. No, entendéchelo moi ben. Mira, vamos a pagar menos xuros porque estuvemos durante moitos anos, en primer lugar, controlando o noso tamaño da débeda, acudindo ao mercado cando tiñamos que acudir, acudindo á facilidade financeira cando temos que acudir, e dunha maneira ordenada e prudente, sobre todo que se manifesta dende o ano 2017, podemos presentar co volumen de débeda actual que temos, que, por certo, que menos evolucionou en toda España das comunidades autónomas nos últimos 11 anos, é o que nos permite, por primeira vez, nos 25 anos. E digo 25 anos porque é onde temos constancia de comparativas con outras comunidades. É a primeira vez que en esta comunidade autónoma baixamos dos 100 millóns de euros. En 25 anos houve goberno de todos, con niveles de deuda menores. Sin embargo, en estes momentos, logo da política prudente que se ten desenvolto, somos capaces de ter en estes momentos menos de 100 millóns de euros, 99,7. 99,7 quere dicir que se fixo unha prudente. Tamén che podo dicir que a nosa estructura da nosa débeda, tamén che podo dicir que está casi na súa totalidade a un tipo de interese fixo. Iso significa tamén que non presentará oscilacións nos próximos 6-7 anos. Sí. Sí. No, se entendeche moi ben. No, é que a débeda... No, mira, a veces o que pasa é que hai que ter un pouquiño de calma. Mira, a débeda ten unha primeira cuestión que a que ti te refires, que é o tamaño. O tamaño medrando, como destí, desde o ano 2009 hasta ahora. Esta comunidade autónoma ten 5.632 millóns menos co comportamento do conxunto de comunidades autónomas. Tema número 1. Pero a débeda tamén ten outra cousa que se chama estructura e ten unha terceira, por iso che falaba eu de estructuras a fijos, que non presente oscilacións. E unha terceira que é, ao final, canto che vale a débeda, que é o capítulo 3, o capítulo de xuros. E por primeira vez nos últimos 25 anos baixa dos 100 millóns de euros. Por lo tanto, non hai ningún tipo de incoherencia. Algúnha máis de orzamentos ou pasamos a temas xerais? Vale, pois... No, mira, é que este ano ten unha característica fundamental que outros anos non se manifestaba. Volvo a repetir, o capítulo 8, cando é activo financiero para trasladar a dinamización económica, en este caso as nosas empresas, donde se crean dous fondos de capital moi importantes, tanto no IGAPE SES Galicia, tanto para empresas de un perfil como empresas de outro perfil, en liña coa recomendación que se nos foi feita polo grupo de expertos, iso son xa solo de seu 60 millóns de euros. Ademais, hai outra cuestión que está no IGAPE, que non me refería antes, que é moi concreta, que é están funcionando os IFIs e instrumentos financeiros donde presentan un período de carencia amplo. O presidente da Xunta se referiu en que hoxe no Consello da Xunta acabamos de proceder a aprobar un deles. Falaba de 3 anos de carencia, 7 anos para amortización, tipo de interese moi baixo, prácticamente cero. Eses son os instrumentos tamén que nos vamos a dotar no IGAPE para ampliar. Todo iso, sumado
o que son os 2.500 que aparecen nos capítulos de gasto non financeiro, ao final suman os 11.664 millóns de euros, co cal o teito de gasto queda agotado na súa magnitude. Sí, cambiamos. Seguimos. Sí. Eu quería preguntarlle pola aprobación da Lei CELA. O Partido Popular anunciou medidas nas comunidades autónomas que goberna para minimizar a súa aplicación ou poñerlle a trancos os aspectos cos que non está de acordo. Quería preguntarlle se a Xunta tamén vai aplicar esas medidas para frear, digamos, a aplicación exacta da lei e cales serían de ser así esa medida. Se non a ten decidida, se o vai estudiar. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Dende fai semanas, o posicionamento do Goberno de Galicia en relación a este proxecto que onte por un voto saiu do Congreso dos Deputados e que se destina e que vai encaminhado ao Senado, a nosa posición é coñecida. As comunidades autónomas, salvo a vasca e a catalana, foron absolutamente ninguneadas na tramitación de unha competencia compartida, como mínimo, e maioritariamente exercida polas propias comunidades autónomas como é a educación. A educación é unha moneda de cambio, nunca mellor dito, para aprobar os presupostos. E entendo que non se debe de utilizar a educación para pagar o apoio parlamentario nos presupostos xerais do Estado. Os nenos, as nenas, os rapaces, as familias non son responsables de que o Goberno non teña maioría para aprobar o presuposto. E, polo tanto, a educación non se pode subastar nin someter a consideracións económicas ou políticas para buscar un presuposto do Estado. Ao final, esta lei nacerá con enormes dificultades e deformacións. Ab initio non foi consensuada con ninguén, salvo cos socios soberanistas que o Goberno necesita. Por tanto, o Goberno intenta impoñernos unha legislación educativa que non lle importa, porque realmente o que lle importa son os presupostos e a continuidade gubernamental. Dende o principio nos amosamos a nosa perplexidade por romper un mínimo de rigor, de diálogo, de reflexión nunha cuestión que afecta a todas as familias e en España digamos que xa non hai un modelo educativo. Haberá tantos modelos educativos como gobernos autonómicos haxa en cada momento. E iso é pésimo para un modelo de igualdad educativa nun Estado, nunha nación como España. Saben perfectamente cales son as nosas propostas e nós non vamos a cambiar a nosa política educativa en todo aquilo que podamos unha vez publicada a lei. Pero, evidentemente, se hai preceptos básicos de obligado cumprimento, os cumpriremos mentras non haxa sentencias do Tribunal Constitucional. Non estamos de acordo nos temas lingüísticos, é coñecido, non estamos de acordo nos concertos educativos, é coñecido, non estamos de acordo na educación especial, porque se cargan a educación especial, simplemente a ningunean, non estamos de acordo en romper a cultura do esforzo, porque dá igual aprobar que suspender, e non estamos de acordo en ningún caso de exercer unha competencia legislada e organizada por dúas comunidades autónomas que conforman os socios do Goberno central. Por tanto, é unha falta de respeto á autonomía de Galicia e da maioría das comunidades autónomas. Pero, insisto, vamos a utilizar as nosas competencias para seguir un modelo baseado no esforzo, no mérito, na capacidade, no respeto ao profesor e a seguir diferenciando entre aprobar e suspender. Porque non é un matiz, é xustamente o contrario.
entre aprobar e suspender é un xiro de 360 grados. Vamos a seguir traballando ao respecto e me imagino que haberá grupos parlamentarios que concreten un recurso de inconstitucionalidade, pero isto non é o que lle importa ao goberno. O goberno que lle importa é sacar as contas. Si é a costa da liberdade dos país e de educación da xeración futura de España, eso é simplemente unha moneda de cambio que pensábamos que non se iba a utilizar, pero ao final se utiliza con intensidade. Sí, quedou unha cousa que lle quería preguntar ao Consello, pero xa lle pregunto a usted. Onte saliu unha información que apuntaba que no borrador está a posibilidade de subir case un 1% o soldo aos altos cargos. Quería saber se isto é certo, se isto non rompe un pouco coa súa co seu anuncio de conxelar os soldos dos políticos, dado que os altos cargos son nomeados, son cargos políticos, vamos. Entón, quería ver se me confirma este dato. E logo tamén aprobouse tamén un decreto que estes días que aproba a posibilidade de que todos os cazadores se movan por toda Galicia para realizar actividades de caza. Quería preguntar se isto non é un contradictorio, posto que hai familias que non se poden ver porque están confinadas, e si se pode mover un colectivo como da caza, que ademais son, creo que lembra 25.000 persoas. Ben, gracias. Vamos, en relación coa primeira pregunta, dende o principio, a nosa postura quedou clara. Nos creemos, e por eso adoptamos a decisión, de que temos que conxelar as retribucións do goberno, tanto do goberno autonómico como dos gobernos municipais e dos gobernos provinciais e do goberno central. Inicialmente, os presupostos do Estado incrementaban o 0,95% as retribucións dos 22 ministros, o presidente e os 4 vicepresidentes do goberno. Nos manifestamos en contra e adiantamos que os membros do goberno de Galicia iban a ter unha conxelación salarial. Adicionalmente, me posicionei cando vin que había algunhas corporacións provinciais que tiñan incrementos retributivos por riba incluso do que viña no presuposto. Plantexei que na nosa proposta os alcaldes, as alcaldesas, os presidentes de diputacións e presidentas de diputacións deberían de conxelar o seu salario. Eso foi a posición do Goberno de Galicia antes de que o Goberno de España rectificase e antes de que algunha corporación provincial tamén rectificase en Galicia. En relación cos altos cargos, todo é opinable, por suposto. O que sí é certo é que vendo o orixe dos altos cargos en Galicia, a inmensa maioría deles, estou convencido que máis do 90%, son funcionarios públicos. E, por tanto, se podía dar a paradoxa de que os subdirectores e outros funcionarios públicos tiveran ese dereito a incrementar as retribucións e os funcionarios que ocupan provisionalmente o alto cargo non tiveran ese incremento retributivo coa diferencia, co cambio que se producía se estuvesen ocupando un cargo de subdirector ou de director. Pero, como é natural, eso é absolutamente opinable. Eso é o que opina neste primer momento o Goberno da Xunta de Galicia e por eso lle contesto neste sentido. En relación coa caza, cólleme vostede ante unha resposta que me gustaría matizar posteriormente a esta que llevou a dar, que é a que coñezo. Dende logo, eu era consciente de que isto é así no caso de batidas de xabalíns, que creo que era exactamente o que se pretendía. Perdón? Bueno, pois entón xa sabe vostede máis que a min. Aí haberá dúas especies. Porque durante semanas, sin actualizar e autorizar as batidas, sobre todo os xabalíns, evidentemente que produce un dano nos sectores gandeiros e agrícolas que Galicia non se pode permitir. Eu entendo que isto era o que estaba permitido, e non máis cousas, pero podemos confirmar esa información. Bueno, perdón. Mire, vostede colleu moi ben toda a miña resposta.
nós sempre estamos dispostos a mellorar as nosas decisións. Nos parece que a decisión que acabamos de adoptar é unha decisión razonable e unha decisión xustificada. É o que lle podo decir neste momento. Reitero, vamos a repasar en todo caso o número de altos cargos e a súa orixe. E se, como se confirma, ou polo menos cos datos que temos provisionales, é que a inmensa maioría dos altos cargos da comunidade autónoma son empregados públicos, evidentemente se produciría unha asimetría. Se se manteñen como empregados públicos se incrementan a súa retribución e se non, non. Bueno, evidentemente eso creo que vai a ser un factor que determine a posición definitiva do Goberno. Pero neste momento vamos a facer o repaso e posteriormente podo contestar a súa pregunta xa definitivamente. Sí. Pois, en relación coa orixe do brote da residencia, temos indicios, pero non estou autorizado para trasladalo por razóns de prudencia e de criterio clínico. Si pensamos que hai un brote que ten unha orixe, como consecuencia do cribado que facemos de forma continuada aos traballadores os residentes, nos salta este brote tan importante. Por tanto, decidimos intervir a residencia, xa está baixo o control da comunidade autónoma, das autoridades de política sanitaria e de política social. En todo caso, Vilalba, sen o brote da residencia, tiña un valor de 433 por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Acabamos de abrir Carballiño con 92,7. Por tanto, Vilalba estaba nunha posición moi alta e, con independencia da residencia, íbamos a adoptar esta decisión. O Comité Clínico entendo que adoptou esta decisión esta mañá, cando o Consello estaba reunido, e non lle podo contestar con exactitude o momento en que entra en vigor, pero en canto finaliza o rol de prensa, o transmitimos. Mañana que se va a cerrar perimetralmente de cara al puente de la Constitución para salvar la Navidad. No sé si Galicia tiene ya un plan. Galicia tiene plan desde hace bastante tiempo, ¿no? Vamos a seguir con un plan avalado por personal médico y personal de enfermería, que son los 30 y pico profesionales que nos vienen asesorando desde el mes de marzo, y tiene un plan conocido. De hecho, Galicia está en este momento con la mitad de camas ocupadas en UCI y en planta que la media de España. Por tanto, nuestra presión asistencial es la mitad más baja que la presión asistencial de la media de comunidades autónomas, incluido Madrid. Por tanto, nuestros planteamientos en este momento son cierres perimetrales en unos 67, 68 ayuntamientos y, en segundo lugar, mantenimiento de la actividad económica normal con limitaciones en esos 67, 68 en el ámbito de la hostelería. El resto de Galicia está en nivel 2, que supone 100% de actividad económica, incluida hostelería, con limitaciones de aforo en hostelería, 50% en interior y 75% en terrazas. Vamos a seguir viendo la curva de ocupación de UCI, de hospitalización y de nuevos contagios, y tomando decisiones, como en el caso de Carballino, como acabamos de tomar, que es ir abriendo en función de la disminución continuada. Intentaremos seguir haciendo más test, intentaremos seguir haciendo más cribados, incorporaremos test de saliva y test de antígenos, además de las PCR y de los test de doble banda que venimos utilizando, y seguiremos intensificando el protocolo de rastreo. Esto es lo que vamos a seguir haciendo. Si se cumple en algún territorio y disminuye la curva hasta los objetivos del Comité Clínico, lo abriremos. Si el territorio es grande, como una ciudad, un área metropolitana, pues lo abriremos con algunas cautelas que estamos estudiando en este momento. Y en el caso de que no se cumpla, al contrario, se produzca una intensidad en la infección, lo cerraremos, como es el caso
Vilalba, que acabamos de adoptar esta decisión esta mañana. Moi ben. Temos unha de videoconferencia, Alba, do Diario Público. Hola, boa tarde. Eu teño varias preguntas sobre os rastrexadores da Xunta. Vostede asegurou a semana pasada que en Galicia hai máis de 700 rastrexadores traballando de maneira directa. Quería saber se pode disgregar máis esa información, é dicir, quenes son estes profesionais, como acceden ao traballo, que formación se lles dá, se son eventuais ou non. Por outra banda, vostede tamén afirmou que son máis de 5.000 os profesionais de atención primaria que realizan tamén as labores de rastrexo. Sen embargo, colectivos de sanidade, tamén os propios médicos, négano. Aseguran que eles non levan a cabo o rastrexo, principalmente porque nin teñen a información nin a formación e, ademais, porque xa de por sí están sobrecargados de traballo. Que opina desto? Vostede ten constancia de que os profesionais de atención primaria sí que realizan os rastrexos? Grazas. Mire, os profesionais de atención primaria fixemos unha experiencia piloto fai unhas semanas con resultados moi positivos do test de antíxenos nos centros de saúde. Hai boa parte dos centros de saúde en Galicia que xa desde fai días están realizando os test de antíxenos no propio centro de saúde, sempre que a súa capacidade asistencial o permita. Por lo tanto, é o exemplo máis claro que realizan labores de rastrexo e labores de diagnóstico, que é o importante. Dende que un paciente desde que unha persona é considerada infectada polo coronavirus, automáticamente eso se inclúe na historia clínica e cada médico de atención primaria sabe perfectamente cales das persoas dentro das súas tarxetas sanitarias teñen que facer o seguimento asistencial delas. Adicionalmente, como digo, os criterios diagnósticos e as posibilidades diagnósticas se fan trasladando aos centros de saúde os 300.000 test de antíxenos que mercamos fai semanas. Creo que é a acreditación clara de que os profesionais de atención primaria, por suposto, que están ao fronte das necesidades asistenciais dos seus pacientes. Adicionalmente, vostede me dice, con razón, que hai médicos que se queixan de que teñen unha presión asistencial moi grande. Por iso intentamos disminuir a súa presión en aquilo que podemos facer con personal que non sexa o personal que atende de forma directa os pacientes, que é o personal dos servizos de medicina preventiva, das xefaturas territoriais, das delegacións da Comunidade Autónoma, da Central de Rastrexo e dos militares destacados polo Ministerio de Defensa. E o total de estos profesionais son os que superan os 700 personas aproximadamente. Pero, insisto, vamos a seguir contando con a atención primaria, pero temos que tomar decisións. Si por unha parte se acusa de un incremento da presión asistencial, o que temos é que desburocratizar ao máximo esa laboura de chamada telefónica, de contraste, de confirmación, de que se atopa na casa, de que tenga PCR feita, de calquer dúbida que se poda plantexar, de consellos que lle damos telefónicamente. Eu entendo que ese tipo de cousas se poden descentralizar, tanto nas xefaturas territoriais como na central de rastrexo. Por exemplo, para coñecer o brote na residencia de Vilalba, non ten sentido que adiquemos os médicos de primaria de Vilalba para inspeccionar e facer a orixe do brote, porque mentras fan ese traballo epidemiolóxico non están facendo o traballo asistencial. Por tanto, o lóxico é que nos lle demos cal é a orixe do brote feito por persoas que se dedican exclusivamente a isto e despeixemos a actividade asistencial dos médicos de atención primaria. Sí, presidente, una última pregunta que nos trasladan por WhatsApp al respecto de los antígenos. Alerta Digital recuerda que el Ministerio pide a las comunidades que se presente un plan sobre los test en las oficinas de farmacia. Pregunta cuál será la posición de Galicia y si esperan hacer algo de manera habitual y no de manera puntual, como se dice en Ourense. Bien, yo creo que la primera comunidad autónoma que ha hecho test, o al menos que yo recuerde, en farmacias fue la comunidad autónoma gallega. Hace semanas en la provincia de Ourense hemos hecho más de 10.000 test mediante un convenio de forma gratuita con todos los colegios, con el Colegio de Farmacéuticos de Ourense. Son 10.000 test de doble banda que hemos realizado con ellos y a los que le agradecemos, por supuesto, su trabajo y su colaboración. Y nosotros preferimos hacer los test con la enfermería del Servicio Gallego de Salud. La cuestión es que cuando tenemos la enfermería ocupada
en otras patologías o en esas patologías haciendo otro tipo de test en otros lugares, vamos a tener en previsión las oficinas de farmacia para que nos complementen el trabajo de diagnóstico que hacen la enfermería y el resto del personal del Servicio Gallego de Salud. Es verdad que esto se está abordando en el comité clínico, tanto en la reunión que ha habido el martes, en la reunión que ha habido hoy y en las reuniones que vamos a tener la próxima semana, y nosotros no descartamos utilizar los test de antígeno con mayor intensidad en determinados supuestos, en determinados colectivos y en determinados territorios. Y tampoco descartamos, si no tenemos personal, pedir ayuda a las oficinas de farmacia. Eso lo iremos concretando en los próximos días. Pero el planteamiento es que hemos empezado en las oficinas de farmacia, ha sido útil y no descartamos volver a utilizarlas si no tenemos personal de enfermería suficiente. Es lo que le puedo decir en este momento. Sí, presidente, una pregunta muy rápida. No sé cuáles son las previsiones para que esa modificación de la Ley de Salud Pública en Galicia pueda ya tener efecto para poder obligar a la gente a vacunarse. No sé qué previsiones maneja el Gobierno gallego en este caso, y no sé si cree que el Gobierno español debería hacer una legislación parecida para el ámbito estatal. Gracias. Estamos absolutamente persuadidos de que a España le iría mejor si tuviésemos una ley orgánica para gestionar la pandemia desde hace meses. Llevamos 8 meses con pandemia sin legislación para la pandemia. Tenemos que acudir a órdenes ministeriales comunicadas, a estados de alarma totales o parciales, a ratificaciones en el Congreso de los Diputados de los estados de alarma, a ausencias y lagunas del propio estado de alarma, a crear 17 autoridades delegadas en estados de alarma y a tener 17 legislaciones en España. Comprenderá que esto no es el modelo. El modelo sería tener una legislación y tener un mando descentralizado, pero un mando que estableciese criterios homogéneos con determinadas holguras que pudiésemos aplicar las autoridades de salud pública de acuerdo con la situación epidemiológica de cada territorio. Por tanto, nuestro objetivo es, dado que el Gobierno se ha negado a tener una ley para gestionar la pandemia, que Galicia la tenga a partir del mes de febrero, que es el plazo máximo que nos permite la tramitación parlamentaria de la misma. Yo quiero volver a hacer hincapié al respecto. En una ley que tenga vocación de permanencia para gestionar esta pandemia, que no sabemos los meses que todavía nos queda, y para gestionar pandemias o rebrotes de la misma, lo lógico es que se contemplen todos los supuestos. Y en esta ley, que el Parlamento gallego empezará a dictaminar, se prevé la posibilidad de vacunas obligatorias, sin entrar en la ley, por supuesto, a decidir si esta vacuna será obligatoria o no. Pero lo que está claro es que lo que pretende la ley es prever y amparar legalmente, en el caso de que las autoridades sanitarias así lo aconsejen o determinen, la posibilidad de implementar de forma obligatoria esta vacuna o cualquier otra vacuna en un momento posterior, sobre esta patología u otras patologías. Por tanto, no hay en la ley una obligación determinante a la entrada en vigor de la misma de vacunar contra el coronavirus. No. Lo que establece la ley es la salvaguarda y la regulación de que, en el caso de que las sociedades científicas, las agencias del medicamento y las autoridades sanitarias consideren que esta vacuna debe ser obligatoria, en ese caso, la ley gallega permite, en el ámbito de Galicia, implementarla de forma obligatoria. Con carácter general, las vacunas no son obligatorias. Ninguna vacuna es obligatoria. Sin embargo, a veces las administraciones públicas, aun no haciéndolas obligatorias, las consideramos requisitos. Por ejemplo, en el ámbito de Galicia, las vacunas pediátricas son requisito para matricularse en una escuela infantil financiada con fondos públicos. Para tener una plaza de escuela infantil financiada con fondos públicos en Galicia, es necesario tener el calendario vacunal pediátrico al día. Yo creo que esto es un ejemplo gallego de lo que pretendemos hacer. Pero, insisto, lo lógico es que la ley albergue la regulación de vacunas ante epidemias
que puedan considerarse obligatorias, y es lo que hace la ley gallega. Lamentablemente, bueno, el Gobierno central no tiene legislación para estos asuntos, y las comunidades autónomas pues hacemos lo que podemos, pero se puede usted imaginar que el virus no atiende servicios de salud ni territorios ni organizaciones autonómicas o federales en un país, ¿no? Y este es el problema, la ausencia de legislación. Llevamos 8 meses sin legislación y todo parece indicar que seguimos empecinados en no facilitar la gestión de la pandemia desde el punto de vista legal. Muy ben, pois moitísimas gracias a todos e continuamos.